Na moción, os populares instan ao Ministerio de Cultura a que modifique a actual legislación para que a Sociedade General de Autores e Editores, SGAE, non cobre os dereitos nas festas locais e actos institucionais ou de carácter benéfico ou cultural impulsados por organismos sen ánimo de lucro. E o que propoño é que o Ministerio de Cultura modifique a actual legislación que permite aos SGAE o cobro destes dereitos de autor para festas locais, porque senón vai acabar con moitas, para actos institucionais, que moitas veces farémolos, habrá que facelos sin música, os de carácter benéfico, que ainda por riba de cobrar, ainda despois fan unha donación. O sea, ainda por riba queren quedar ben. Xe é o colmo do despropósito. O rexedor lalinense di que se a SGAE non cambia de actitude, vanse deixar de celebrar moitas festas patronais e actos culturais. Acusa tamén a entidade de sablar os concellos. Sen ir máis lonxe, o de Lalín acaba de abonarlle 24.000 euros en concepto de dereitos de autor polas actividades celebradas dende o ano 2004. Nos sentímonos machacados polas SGAE e sentímonos que están abusando de nós con alevosía, premeditación e notornidade. Por suposto que a connivencia do Goberno Central. A moción será remitida á Federación Galega de Municipios e Provincias para que se pronuncien. Crespo confía en que se sumen prácticamente todos os concellos.